Pois esta Rosalía que estamos facendo, ou que polo menos propoñemos, non? É unha Rosalía vital, intrépida, indómita, con un ideario que está presente na súa poesía, pero que moitas veces non se rescatou con suficiente, ou non se subliñou con suficiente forza a favor dunha imaxe de Rosalía máis melancólicas, máis morriñenta, máis, en definitiva, máis débil. A min tamén me gustaría destacar un pouco ese carácter como universal, non? Que ademais de ser a infancia de Rosalía, puido haber sido moitas outras infancias, incluso actuais, ou sin ir máis lonxe, a miña propia foi un pouco así, de separarme dos campos e lameiras para ir á cidade que era Vigo. É unha nena tamén moi vital, non? Moi creativa e que ten moita curiosidade, non? Por moitas inquedanzas tamén, moitas cousas, moitas preguntas, non? Diríamos que se fai, Rosalía faise moitas preguntas durante o espectáculo. É moi interesante, ademais, reforzar esta idea de que o neno adora todo isto. Despois, o colexio, a educación, os nonditos, encárganse de borrar este espírito lúdico que hai detrás da poesía, porque non só a protagonista é Rosalía, a protagonista tamén é a poesía. E de que xeito conectamos a poesía a través do xogo, do lúdico, da música, do ritmo, que finalmente é o que deu orixe á poesía, non o mundo editorial, nin as clases dos colexios, nin a declamación. O que deu orixe á poesía realmente foi esa necesidade de lanzar a través da palabra todo un rebumbio de pensamentos baseando e conectados ca música, e a música é ritmo. E coa literatura oral, que é tan guai, non? De recoller os ditos das mulleres e iso, a tradición popular galega, que está tamén reflexada e que alimenta eso. Sí, hai que dicir que aí Nate Borrajo, que é a responsable do texto, fixe un traballo maravilloso, a verdade que non lo fixo moi doado, de recoller a biografía de Rosalía e ser fiel á estructura da peza que dá orixen a todo isto que é Cantares Galegos, non? Mantén esa estructura tamén cíclica, está presente os seus versos, esas ideas que subxacen, ese amor pola terra que a rodea. Te decías ti, non? Da poesía como tamén solución a ese conflicto que se mostra na peza, non? Que de repente o fito de escribir poesía que vai a ser para ela, para Rosalía nena, o impulso, non? E despois xuntase a outra tese, ou a eso que buscamos que conecte directamente cos rapaces, que é esa sensación que teñen todos os nenos cando os adultos deciden por eles. Entón, está moi ben, meniña, adorámoste, vas a ser unha estrela, vas a ser absolutamente deliciosa, vas medrar en Compostela, pero non quere marchar, porque o seu mundo está aquí. Bueno, eu concretamente fago o personaxe de María, que é a madriña de Rosalía, non? Tamén vai aparecer Rosalía adulta, non? Nun momento. Despois unha amiga ficticia, non? Da aldea de Rosalía, que é Carmela. E esta obra é frenética, nese sentido de... Frenética? Apunta. Son personaxes todos construídos dende o cariño, dende sen prexuizo. Entón, todas estas dúbidas que ten Rosalía respecto a marchar ou non, para Carmela están fora de todo o lugar, porque ela sabe que ela ten moitas máis posibilidades, sabe cal vai ser o seu futuro, e o seu futuro vai ser o mesmo que a súa mamá, que a súa avoa, que son as súas veciñas. E Rosalía ten a oportunidade de ser unha cousa nova, que para ela quedalle moi longe. Que poderíamos decir que Carmela é unha adulta nun corpo pequeno, e María é unha nena nun corpo de adulta. Enfrentei este personaxe como alguén
divertido, que xoga moitísimo e que está continuamente nese mundo máxico da poesía, non? Que eu creo que iso é unha das cousas tamén para chegar ao público infantil o bonito de crear, non? E de imaginar e de explorar, non? E que non deixa de ser o mundo infantil, pero que tamén... Compromiso na literatura de Rosalía que ten que nacer dunha certeza e esa certeza xa ten ela sendo nena. Que queremos que sexa un espectáculo divertido, no que os nenos vexan xogos, se divirtan, conecten, sobre todo que conecten con todos os personaxes, pero que conecten sobre todo con Rosalía, que saiban quen é Rosalía, non só que a estuden nos libros, pero que teñan tamén este referente, non, de Rosalía nena, que xoga coas palabras, que descubre cousas, e tamén para os pais, para os adultos, claro, que temos xa como unha visión, darlle outra visión, non? A tanto o público infantil como os pais, profesores, mestres, dar outra visión de Rosalía de Castro. O espazo escénico tamén é moi suxerente porque estamos falando do fallado onde segura, se imaginamos unha casa grande con eses fallados onde se acumulan os trastos, os trebellos que xa non se utilizan e que é un campo de un territorio de xogo de Rosalía nena absolutamente maravilloso, que lle ofrece todas as oportunidades. Os nenos o que lle queremos transmitir é ese disfrute do xogo, e ese disfrute do xogo é o que vai a conectalo con eso que ten que empatizar, que é a poesía, empatizar a través da imposición dos adultos, e que sexa algo moi trepidante, donde hai detencións para contemplar, pero que ao mesmo tempo nos leve a esa urxencia, con tomar a decisión, con aceptar que marcharse. Si reivindicar pois a figura de Rosalía activa, non? De Rosalía feminista, de Rosalía creativa, con luz. Ainda que hai moitos autores e autoras que están descubrindo, sobre todo na revisión da súa biografía, unha Rosalía nova, pero ainda é moi importante reivindicala nese xusto lugar que merece. E no que tamén ten importancia o seu entorno, quere dicir que tamén se fala da nai como un personaxe, non, pois triste, pero tamén está María, a súa madriña, está un entorno que non era un entorno que para ela fose hostil, non? É humanizala, non? Sí, bueno, ese xa é o punto de arranque do proxecto en si mesmo, non? O proxecto arranca dende unha invitación a facer un espectáculo ao redor de Rosalía para os nenos. O gran xiro é que nós non presentamos a Rosalía, autora, non a presentamos ao público. O que presentamos realmente é unha recreación do que sería Rosalía nena, como calquera outra nena, cas súas incongruencias, cas súas teimas, cos seus caprichos e con toda a súa enerxía creativa, as súas contradiccións que teñen todos os nenos. Ese é o punto de arranque, porque a través diso, a través de que os rapaces conecten como a unha igual, é cando van a conectar co seguinte que lle queremos ofrecer, que é o amor pola poesía, pola literatura, pola creación, pola imaginación, como dicía Cristina. Sí ou non? Sí, suscribimos.